Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Xunta de Galicia reforza a prevención de riscos no sector da viticultura. Trátase dunha iniciativa enmarcada na Estrategia Galega de Seguridade e Saúde no Traballo Horizonte 2027. Esta semana celebrouse no Instituto Ramón Cabanillas de Cambados unha xornada de presentación desta nova campaña que conta con documentación técnica elaborada polo persoal do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia. A información está disponible na web do centro e tamén se fará chegar os principais axentes do sector. Bueno, pois vimos desde a Xunta de Galicia, concretamente desde o ISGA, o Instituto de Seguridade e Saúde de Galicia, pois a presentar pois dúas guías que temos aquí, unha guía sobre a vendimia e sobre a viña, de como traballar nos lugares de traballo, na viña, nas fincas, como minimizar os riscos, non? Entonces, bueno, decidimos vir hasta aquí, hasta o Instituto Ramón Cabanillas, que é onde teñen o ciclo superior de viticultura, pouco porque son os futuros traballadores, entonces, pois son os que van a afrontarse o día a día dos traballos. Así é, segundo destacou Fernández, a acción está enfocada ao persoal fixo e temporeiro das 5 denominacións de orixe do viño galegas e das 5 indicacións xeográficas protexidas, así como os colectivos do sector do viño non incluídos nestas denominacións de orixe e IXPs, e as futuras persoas traballadoras neste eido. En concreto, nos relativos traballos na viña reflíctense os riscos presentes na preparación do terreo ou nos tratamentos ás cepas, como os derivados do traballo no exterior, do uso de equipos de traballo ou de produtos fitosanitarios, así como os trastornos musculoesqueléticos ou pola manipulación de cargas. Nese sentido, pode haber caídas ao mesmo ou distinto nivel, exposición excesiva ao ruido ou vibracións e alerxias a determinados produtos, entre outros. No que ten que ver coa vendima, recóllense os riscos laborais durante os traballos da recollida da uva, asociadas ao uso de vehículos e remolques, de aparellos elevadores ou de ferramentas manuais, así como os trastornos musculoesqueléticos ou pola manipulación de cargas. En ambos documentos inclúense aspectos relacionados coa perspectiva de xénero, os primeiros auxilios ou coa legislación aplicable, instando ás empresas a deixar reflectidos nos seus plans de prevención todos estes riscos laborais, ademais da política da empresa, a súa estrutura organizativa, as responsabilidades, as funcións, a avaliación de riscos, a planificación de accións, os procedementos, os procesos e os recursos necesarios para desenvolver de forma óptima a acción preventiva.
Polo tanto, dende a Xunta de Galicia pois estamos facendo campañas informativas, formativas, e hoxe presentamos estas dúas guías pois para os futuros traballadores, os futuros organizadores, os futuros empresarios do mundo da viticultura, pois que teñan os mecanismos, os instrumentos pois para poder aplicar a prevención no seu día a día e non pecar de confianza ou non pecar de non ter os materiales, os EPIs necesarios no seu día a día. O secretario xeral destacou que estas accións enmarcanse na Estrategia de Seguridade e Saúde no Traballo de Galicia Horizonte 2027, que completou de 56 millóns de euros de investimento marca a folla de ruta a medio prazo, que se concreta cada ano no Plan Anual do ISGA. Este documento pon o foco, entre outras cuestións, en campañas de prevención, formación e asesoramento técnico nos sectores e actividades de maior risco e sinistralidade, así como medidas relacionadas con riscos emerxentes, saúde integral das persoas traballadoras, benestar laboral e seguridade viaria. Dende a Xunta de Galicia vivimos traballando arreo para dotar o mercado laboral de oportunidades. Creemos que, independentemente das condicións sociais de cada un, ter un traballo, ter unha oportunidade para ir a todos os días a traballar, pois creo que é o que che dá autonomía, dache unha liberdade, todos desexamos poder traballar, pero máis importante que poder ir a traballar é voltar a casa, voltar a xunto aos teus, os que te queren, eso pasa pola prevención. No caso do sector vitivinícola, Pablo Fernández sinalou que compre especial atención pola súa relevancia económica vertebradora do territorio, tanto a hora de prestar asesoramento técnico a empresas como de promover a prevención de riscos laborais, elaborar documentación técnica e ou realizar diversas actividades formativas e informativas. Nesa liña salientou que se trata dun colectivo sometido non só aos riscos asociados ás formas tradicionais de produción, senón tamén as derivadas das innovacións tecnolóxicas que se teñen producido no sector. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, acompañada polo director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias, José Balseiros, visitou o Concello ourensán de Beade para revisar algunhas das zonas de viñedo afectadas polos incendios forestais do mes de agosto. Foi ali onde lembrou as diferentes liñas de axudas postas en marcha pola Consellería para explotacións agrícolas, gandeiras e forestais. Entre elas, mencionou aquelas que poden ser solicitadas por produtores de viño, como é o caso da partida para a reparación de bens, maquinaria, equipamento ou medios de produción das explotacións agrícolas ou gandeiras, cun investimento de ata 200.000 euros por persoa, así como por perdas na produción que ascenden ata os 12.700 euros por hectárea no caso do viñedo. María José Gómez asegurou que o Goberno autonómico está ao carón do sector vitivinícola para atenderlles a manco fin de facer fronte ás consecuencias derivadas destes lumes. Neste sentido, puxo a disposición o traballo dos técnicos da Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, EVEGA, para realizar unha análise máis completa sobre a afectación dos incendios forestais no viñedo. A maiores, recoñeceu o labor dos máis de 10.000 viticultores e preto de 443 adegas que conforman o sector vitivinícola de calidade en Galicia nun momento clave pro sector. Así mesmo, recordou outras liñas de apoio a este eido, como son as achegas para a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas, que acaban de resolverse cun orzamento de subvención de 5,4 millóns de euros, que chegarán a 27 beneficiarios. Tamén destacan as axudas para a promoción do viño galego en mercados de terceiros países, que neste 2025 conta cun orzamento de 1,7 millóns de euros, ou a liña para a reestruturación e reconversión de viñedo, dotadas na última convocatoria con 4 millóns de euros.
Diversidade, lonxevidade ou viños premium son algunhas das posibilidades ofrecidas pola denominación de orixe Rías Baixas que descubriu a misión inversa mexicana que percorreu a DO. A viaxe foi, segundo aseguraron, unha agradable sorpresa pola posibilidade de descubrir vinificacións especiais, diferentes tipoloxías de viños e de enoloxías. Aínda que aseguraron coñecer os viños de Rías Baixas frescos, cítricos e con boa acidez, recoñeceron que as novas opcións terían oportunidades de mercado moi interesantes en México. Foron 5 os prescritores mexicanos que durante a súa estancia puideron ver en vivo e en directo as últimas rabexadas da Vendima 2025, unha experiencia única que lles permitiu probar varios viños en fermentación e coñecer demandas adegas que a nada 2025 preséntase con boa calidade e cantidade. 9 adegas repartidas nas subzonas do Condado do Tea, o Rosal e o Salnés e unha breve presentación e cata de 23 marcas de Rías Baixas na sede do Consello Regulador e o que Rías Baixas lles tiña preparado para esta primeira visita á rexión atlántica. Coñecer o seu viñedo minifundista cos diferentes sistemas de condución en Emparrado e en Espaldeira e falar con adegas e enólogos, unha experiencia que lles permitiu comprobar a gran diversidade cunha mesma variedade nunha rexión específica. A iso hai que sumarlle a lonxevidade que posúen estes viños de Rías Baixas de alto valor ou as vinificacións especiais. México é o quinto mercado de exportación da denominación de orixe Rías Baixas. As súas vendas en 2024 superaron os 285.000 litros en volume e os 2.350.000 euros en valor, ambos con incrementos do 7,61% e do 13,87% respectivamente. Por iso, México conta cun plan promocional específico nesta denominación e actualmente cunhas 50 adegas de Rías Baixas que venden nese mercado. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Bodegas Martín Kodax entregou máis de 35.000 euros ás ONGs beneficiarias da recadación dos xoves de Kodax deste ano. Tivemos o acto de entrega dos cheques da finalización do ciclo deste verán, dos xoves de Kodax, coa entrega dos cheques, como todos sabedes, pois é un concerto con finalidade solidaria, onde as entradas supoñen a recadación que despois se lle reparte pois a diferentes asociacións e sobre todo resaltar o gran traballo que fan estas asociacións durante todo o ano. Hoxe parece que teñen ese momento onde vamos a poder visualizalo, pero é un traballo moi importante que fan todos os anos e que cada ano nos poñen moi difícil. Non son moitas as asociacións que se dirixen a nós. Agradecerlle a todas as asociacións que se dirixen. Teñen que entender que nós temos uns recursos limitados, non? En ese sentido, intentamos facer un reparto sobre todas as áreas o máis equitativo posible ao longo do tempo, non? Como en cada edición, todas son asociacións que traballan con colectivos en risco ou con necesidades especiais. Unha delas é a ACOUGO, a Asociación Galega de Familias de Acollida, unha entidade que nace para representar as familias acolledoras e as crianzas do sistema de protección. Contentas e moi agradecidas a Martín Kodax por esta oportunidade, porque para nós, para os nosos proxectos, para o noso traballo do día a día, que é protexer a infancia máis vulnerable, non? A infancia que está un pouco esquecida, que non se coñece a súa realidade, non? Que non poden vivir coa súa familia de orixe por moitos e diversos motivos. Que o acollemento familiar é a medida que ten que garantir eses dereitos da infancia, a medrar nunha familia e as súas orixes, son os dous dereitos fundamentais que recolle o acollemento familiar.
e que é a mellor medida para os nenos e nenas do sistema de protección. Entón, bueno, o noso traballo vai sempre relacionado cos seus dereitos, coas súas necesidades das familias acolledoras. Tamén foi beneficiaria neste 2025 a Gaela, a Asociación Galega de Afectados pola Esclerose Lateral Amiotrófica. Trátase dun colectivo que agrupa afectados, familiares, colaboradores e voluntarios, apoiándoos e traballando para dar visibilidade a ela. O ano pasado o Estado aprobou a lei ELA, non tenemos dinero, entonces somos hormiguitas e todo este dinero que recaudamos, como este que acabamos de nos vai a facilitar Martín Codas, será para el copago de rehabilitación e logopeda e psicología para nosos afectados. A ela, como sabedes, non ten cura, entonces é unha degenerativa, unha enfermedade moi cruel, que es, por desgracia, para ricos. O tienes dinero o te vas. Entonces, nosotros desde a asociación tratamos de que teñan calidad de vida, tanto física como psicológica. É unha parte moi importante son os cuidadores que normalmente suele ser a familia. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A Asociación de Pais de Persoas con Trastorno do Espectro Autista, as PANAES, foi a cuarta ONG que este ano recolleu parte da recadación dos Xoves de Codax, uns fondos que permitirán dotar de mobiliario o novo centro sociosanitario xestionado pola entidade. La vamos a invertir en mobiliario para un centro nuevo que estamos a punto de abrir en la ciudad de La Coruña, que va a tener pues servicio de atención temprana, servicio de habilidades y de estrategias, que va a ayudar a 130 personas en su día a día para obtener herramientas para ser capaces de enfrentarse a situaciones cotidianas a las que a nosotros nos parece muy sencillo superar, pero que para ellos no es tan sencillo. Y bueno, pues vamos a invertirlo ahí, creemos que es el mejor sitio y desde luego colgaremos con mucho orgullo la placa que nos habéis dado para todo el que entre allí, que sepa que Martín Codas ha colaborado con nosotros. Pechou a convocatoria deste ano Discamino, unha asociación que traballa para facilitar que persoas con discapacidade poidan desfrutar do Camiño de Santiago. El problema es que cada vez somos más, hay más usuarios. Y esto pues necesita mucho, primero voluntarios que gracias a Dios se van uniendo, dinero que gracias a gente como Martín Codas y otros colaboradores vamos consiguiendo, porque nuestro principio es gratuidad, nosotros no cobramos absolutamente nada a nadie, ni los alojamientos ni nada, o sea, si nos llama un mexicano que hace el camino, pues él se paga el viaje hasta aquí, eso sí, pero después a partir de ahí nosotros es todo, pues claro, todo eso tiene mucho trabajo de organización, de dinero, pero bueno, se hace con gusto, ¿eh? No, yo, vamos, desde que me uní, esto ya es como un velcro, te quedas aí pegado. Ademais, Martín Codax destinou máis de 2.400 euros á Sociedade Xeral de Autores e Editores, SGAE, como unha achega á cultura e aos autores. En cifras xerais, a cantidade total recadada ao longo das 12 edicións dos Xoves de Codax supera os 300.000 euros, repartidos entre diferentes asociacións solidarias. Pero bueno, moi contentos, non, de poder facer esta entrega, agradecer tamén moito ao público, non, que colle esas entradas sabendo ademais a finalidade que teñen, que bueno, pues todos os anos aí teñen moitísimo éxito a venta das entradas e enchen todos os concertos enseguida e por eso podemos agora facer este reparto solidario, non? Grazas a todas as persoas que, como digo, encheron os Xoves de Codas, disfrutaron dun momento de música e cunha finalidade pues tan bonita. Esta 12ª edición do ciclo musical dos Xoves de Codax xuntou a artistas de diferentes orixes nun espectáculo de fusión cultural e musical. De Pedro, Eladio e los seres queridos, Valeria Castro, Guadi Galego, Moisés Fernández ou Anxo Araujo e la bien querida pasaron pola terraza cambadesa. Dende a adega explican que os Xoves de Codax supoñen ademais continuar co apoio de Bodegas Martín Codax á cultura, á música e a todo o seu colectivo.
Agricultor. Chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.